Hai libros que dormen entre o pó e o silencio, agardando a que alguén os abra para volver respirar. Ás veces non precisan lectores, senón soñadores. Un día, nun colexio, un grupo de nenos e nenas estaban a piques de descubrilo, grazas a un escritor que decía que Galicia é un lugar onde a magia e a vida camiñan da man. Porque hai palabras que non se len, senón que se viven. E esta é a historia dunha palabra que un día se perdeu para que alguén atopase de novo. Boas tardes, hoxe imos comezar un traballo moi especial sobre un escritor galego chamado Álvaro Cunqueiro. Que? Era de Lugo, non? Non, de Mondoñedo, era vecina da miña avoa. Ten nome de médico, Álvaro Cunqueiro, traumatólogo. Ou de xogador de fútbol antigo. Creo que era un mago ou algo así. O dun mago de Harry Potter galego. Non, era un xogador de Deportivo. Entón escribía contos de medo? Pois mira, non bastante desencaminhado. Cunqueiro escribía sobre fadas, trasnos e todo pasaba en Galicia. E hai que facer mural. Podemos poñer memes? Mellor non, pero podedes poñer imaxes. Eu quero buscar se tiña TikTok. Non tiña, pero tiña algo mellor. Sabedes o que é? Imaginación. E se non o entendemos, podo poñer que era un señor con moita imaginación. Vale, entón imos á biblioteca, non? Exactamente, buscades o libro máis coñecido, Merlín e familia. Tratad os libros con cuidado porque nunca se sabe o que poden agochar. Aposto que é un tostón. Seguro que hai fotos vellas en branco e negro. Pois a mí gústame o nome, só a conto. Sí, pero seguro que non hai trasnos de verdade. E se si os hai, Entón o traballo vai ser moi divertido. Eu penso utilizar ChatGPT. O meu pai ten a versión Plus. copiar, pegar e listo, gusta no plan. Máximo esfuerzo. De todo, menos imaginación. Aquí di que escribiu Merlín e familia. Iso é de fadas ou de veciños? Que facedes aquí? Son información do traballo. E vos? Vimos deixar este libro pa Ginés. Adeus. Aquí pon que lle gusta a mistura de realidade e fantasía. Pero en Mondoñedo nunca vi casos. Esperade, acaba de desaparecer unha palabra. Como que desapareceu unha palabra? Aquí pon que Cunqueiro tiña unha imaginación toliña. Que é iso de Merlín e familia? Un mago que fai comida. Non vos riades, fala da magia de Galicia. Eu digo que todo está inventado, pero mola inventar. Que raro é isto? O que pasa, tens fame outra vez? Non, falta unha palabra, queda un oco baleiro. A ver, se unha palabra desaparece, igual está pedindo que a busquemos. Con lupa. Con imaginación, non. Hoxe copiamos a disciplina e o camiño do saber. 3 veces, sen falla. 3 veces, o meu pulso non dá máis. Que o mestre ten oído fin. O vento está a dibuixar un barco nas nubes. Don Álvaro, mira o cuaderno, non as nubes. As nubes ás veces traen historias.
Xa está soñando outra vez. De maior vai facer libro, xa veredes. Eu o que quero é merendar de maior. Ti sempre pensando en comer. A min gústame cando Álvaro conta cousas. Parece que o aula cambia. Penso que vou para dentro que fai moito frío. O frío só o sinten os corazóns solitarios. Vale, hasta logo. Hola. Ondas de Mar de Vigo, se viches o meu amigo. Se o vistes pasar, decidille de que regrese con palabras novas. Nós, as mariñeiras, navegamos nos versos de cada poeta. Sabemos que as palabras flotan, pero tamén naufragan. Por iso hai que falar con coidado. Un adeus maldito pode afundir un corazón. Cada palabra é un barco pequeno. Hai quen cree que o mar murmura. A palabra que buscades non está no fondo. Non é mar, son as palabras que non queren morrer. Está no vento que pasa sobre as ondas. Fala sempre, pero hai que escotarlo con o corazón aberto. E un hola bendito pode salvar todo un día. Nós tamén perdemos palabras, o mar levas. E no sorriso de quen se atreva a soñala. Se lle quito unha palabra a este libro, parece un feitizo. Ja, ja, ja. Ups, esa palabra se foi voando. Mellor, así o libro pesa menos. E ninguén botará de menos unha palabra. Trasno! Que fixeches coas palabras deste libro? Era para facer risa. A risa tamén é maxia, pero se bodras palabras, convértese en silencio. Entón, como facemos para devolvelas? Non se pode bodrar o que naceu da imaginación. Sempre facendo o parvo. Ai, hai alguén. Merlín ten barba blanca e toca o piano. As palabras son árboles e medran. Se se esquecen, secan. Eu son o guardián das palabras. E eu poñolles luz para que non se perdan. Eu cubroas co meu pano cando teñen medo. A maxia non é cousa nin de varas nin de fútbol. A maxia é isto. As palabras poden facer rir ou facer chorar. Eso sí, se as pronuncias mal, fantasmas. Unha vez un rapaz dixo fada en lugar de fame. E aparecemos na súa cociña. Quizais. Ou quizás sexa a palabra que vos estedes a buscar. E a biblioteca? O libro! Mirade, a palabra está. Era lógico, sen imaginación as historias non nacen. Sen historias a vida é aburrida. As palabras viven en nós, non só no papel. Cunqueiro deixou escrito que o mundo é máis fermoso cando se mira coa imaginación. E agora, cada vez que un neno abre un libro, unha nova historia esperta. Porque mentres haxa quen imagine, as palabras non morrerán nunca. Non se perden, só dormen, agardando o momento de volver ser contadas. Oh, oh.